Buenos días, rapaces e rapazas do Instituto da Pobra. Chámome Agustín Fernández Paz, falo-vos desde a miña casa de Vigo e teño que dicirvos que me dedico a escribir libros. Algúns deles creo que xa os lestes, polo menos por aí, varios de vós. Comentáronme que ides empezar un proxecto novo. Chámase, creo, 21 días co galego. Parece fácil. Estamos en Galicia, debería de ser doado. Pero creo que axiña vades ver que ten complicacións. Hai moito prexuízo que vai actuar na vosa contra. De todos modos, eu quería animarvos. Creo que os vai sair ben e xa teño ganas de, bueno, pues de que me comenten a ver cales foron os resultados. Creo que han ser positivos. Quería aproveitar este vídeo pequeno porque tamén me dixeron que os rapaces e rapazas de segundo da ESO que leran un libro meu, un libro que escribín hai anos, Cartas de Inverno, un libro de medo. Dis que lles gustou. Bueno, pois moito me alegro. É o que quere un escritor. Dixeronme tamén que non han tardar os de bacharelato en ler unha das miñas novelas máis queridas, unha que se chama Non hai noite tan longa. É das miñas preferidas de todas as que escribín. A ver se vos gusta. Xa veremos. E xa me contarán. E máis nada, desexo que o tomedes ese proxecto con ánimo. É un proxecto ben interesante. E agardo dentro de 3 semanas polos resultados. Hasta outro día. Chao.